A Concellería de Servizos Sociais presentou hoxe o encontro das persoas maiores. A cita terá lugar o vindeiro domingo 25 deste mes de febreiro, no pabillón da Fieiteira. Ofertaránse un total de 870 prazas. O custe das invitacións será de 16 euros e poderán adquirirse nas oficinas provisionais do Concello, no auditorio, a partir do vindeiro mércores 14 de febreiro. Hai 870 entradas a la venta. Hay para todos y para todas. Con lo cual no es imprescindible que vengan todos el día 14 ni el día 15. Hay tiempo suficiente, hay hora suficiente para comprar las entradas. No hay que apelotonarse. Sabéis que el Concello está en obra, estamos en una ubicación que no es a lo mejor la más adecuada para si hay una avalancha de gente. Unha das principais novidades este ano será o cambio de menú. Así, un dos pratos principais será unha laconada, aínda que non faltarán tampouco os mariscos. Degustaremos, mejor dicho, una laconada. Eso no quiere decir que, como me preguntaban ayer en una calle, que suprimamos otros platos típicos de esta comida, en la cual tendremos también tres mariscos, que alguna vez alguno me ha preguntado, pero puedo decir que por lo menos podremos degustar seguramente unos camarones, unas cigalas e un boboi. O alcalde Luis Pérez Barral destacou a importancia deste tipo de eventos, que se vive como unha xornada de convivencia, ademais de servir de homenaxe a un colectivo, como é o caso da terceira idade, que tanto contribuiu a conformar a Ribeira que é hoxe. Dende este goberno queremos destacar esta celebración porque é unha xornada na que as persoas maiores van a poder reencontrarse despois de moitos días, de moitas semanas, ao mellor sen verse, incluso dende anos, non? Na presentación do encontro de maiores tomaron parte tamén os presidentes de todos os clubs de xubilados do Concello, Corrubedo, Palmeira, Guiño e Ribeira.